Arranca a segunda volta da primeira futgal con derbi comarcal. A Banqueiro e Valiño veranse as caras en plena loita pola permanencia, mentres que o Unión recibe a Odena. No grupo 2 a Esteirana visita o Cacheiras. A primeira futgal afronta esta fin de semana a súa 18ª xornada, o inicio da segunda volta da competición, e traerá partidos destacados como o derbi barbanzán e boirense entre o Banqueiro e o Valiño no grupo 5. Neste caso, os dous equipos chegan a este encontro coa necesidade de puntuar, os da Charca para seguir fora do descenso e os de Cabo de Cruz para sair dos postos perigosos. Os precedentes non son positivos para o Valiño, que no partido inaugural desta campaña sufriu unha dura derrota, xa que o Banqueiro impúxose na súa estrella na categoría por 0-3. Agora os crucenses buscan redimirse e sumar de 3, algo que precisan para abandonar o antepenúltimo posto da clasificación e o descenso. No último partido disputado, o Valiño caeu por 4-1 ante Unión, derrota que queren deixar atrás. Pola súa parte, o Abanqueiro viviu unha primeira volta irregular, perdendo encontros pola mínima ante rivais directos, polo que queren comezar esta volta da mellor forma posible. Son 15º e teñen só 3 puntos de marxe co Valiño, polo que precisa puntuar para manterse fora do descenso. Vista Alegre acolle o sábado este derbi entre Abanqueiro e Valiño, que arrancará ás 6 da tarde. E a Unión quere manterse e acurtar distancias cos primeiros clasificados vencendo o Unión Dena. Os de Asado son un dos equipos máis constantes do grupo e arrancan a segunda volta no terceiro lugar, a 3 puntos do segundo e primeiro posto e con 7 de marxe co cuarto. Os rianxeiros agardan repetir o resultado da primeira xornada, onde gañaron por un apertado 0-1, e chegan en dinámica positiva, xa que se impuxeron por 4-1 o Valiño no último encontro disputado. O Dena, penúltimo, precisa puntuar para non descolgarse da loita pola permanencia, aínda que ven de ser goleado polo Cordeiro. O Municipal de Vilas arroupará a Unión no seu encontro ante o Dena para sumar unha nova vitoria, o choque arrancará ás 5 da tarde do domingo. Mentres que no grupo 2 a Esteirana visita o campo do Cacheiras cunha meta clara, puntuar para curtar distancias coa zona tranquila. Os muradáns son os pechacancelas e teñen a permanencia a 10 puntos, despois de empatar a uns no seu último partido ante o Bastavales, equipo que marca a zona tranquila, e precisan gañar para seguir achegándose a ela. Non o terán doado, xa que nesta ocasión visitan o terceiro mellor equipo do grupo, o Cacheiras, que ven de superar por 5-1 o Camariñas. A Esteirana afronta con confianza e urxencia este partido, sabedora de que na primeira xornada conseguiron rascar un empate. Nesta ocasión, os de Esteiro e o Cacheiras mídense na Cañoteira, no choque que se celebrará o domingo ás 4:30 da tarde.